Ben, boa noite a todos e a todas. Javier Peteiro Cartelle é doutor en Medicina e Cirurxía. Foi secretario xeral do Colexio Médico da provincia da Coruña. Na actualidade, é xefe de sección de bioquímica e laboratorio de alerxia no CHUAC, Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. É autor dun blog de reflexión que mantén aínda na actualidade centrado no xogo entre o esquecemento e a memoria chamado Cerca del Leteo. É tamén autor do libro El autoritarismo científico, publicado no ano 2010. Conta cunha importante cantidade de artigos e publicacións científicas en revistas internacionais de biofísica, inmunoloxía e nanociencia. Mas hai que dicir que o seu traballo teórico non se limita ao campo da ciencia, xa que ten analizado en diversas publicacións a relación desta coa psicoanálise e coa filosofía. Non é habitual, por tanto, que un científico recoñecido das chamadas ciencias duras manteña a clase de discurso que imos ter ocasión de escoitar a continuación. Un discurso no que, desde a autoridade intelectual que outorga un fondo coñecemento da teoría e da metodoloxía científica, mas tamén o exercer a ciencia como profesión, e mantendo unha posición que non renuncia nunca ao rigor, teña a valentía de sinalar e de denunciar a deriva, o exceso ou mesmo a perversión que resulta do erixir a ciencia como forma única de todo saber, colocándoa, por tanto, no lugar dun suposto saber absoluto e sen límites. Trátase do mito contemporáneo que alimenta a idea de que a ciencia poderá resolver todos os dilemas que desacouen ao ser humano, concedéndolle incluso legitimidade para formular teorías quasi metafísicas ou trascendentais acerca da natureza humana. A este exceso é ao que denomina Javier Peteiro cientificismo. Sabemos que xa desde Platón se asignara a filosofía a tarefa de separar o que é episteme do que simplemente é opinión ou doxa, aspecto que logo Althusser afina moito máis dicindo que é tarefa da filosofía trazar liñas de demarcación que permitan distinguir o que é ciencia do que é ideoloxía e mesmo incluso do que constitúe a ideoloxía propia a unha ciencia concreta. Peteiro non só indica, non só sinala este exceso ideolóxico como unha actitude reduccionista e pseudocientífica, senón que ademais sinala sen titubear ao principal beneficiario deste auxe do cientificismo que aspira a se converter en discurso único. E este principal beneficiario é o mercado. Cabe preguntarse cal é a relación entre esta nova doxa contemporánea e a tendencia capitalista á absoluta mercantilización da existencia humana en todas as súas dimensións. En que punto radica o engarce entre este positivismo falaz e as leis do modo de producción capitalista? Mais Peteiro non só sinala ao principal beneficiado deste discurso, senón que tamén indica cal é o principal perxudicado de todo isto, o suxeito. Resulta xa que logo valente, pero tamén impactante, que un científico pretenda rescatar unha categoría como é a de suxeito, do exceso perverso que pretende anular a súa entidade como tal, xa que se o psíquico é coextensivo co neurolóxico e este é coextensivo co xenético, a dimensión do subxectivo resulta tan reducida que xa non resulta digna de tal nome. Por todo isto, saudamos e honrámonos de toroxe con nós a Javier Peteiro Cartelle para que nos axude desde a perspectiva científica máis anticientificista a seguir trazando liñas de demarcación entre ciencia e ideoloxía. En este caso, a facelo sobre o tema que esta semana nos ocupa, que é o da sexualidade. Así que moitas grazas, doutor Peteiro, por estar hoxe aquí e ten vostede a palabra. Bueno, moitas gracias por esta introducción
tan cariñosa. De decir que para mí é unha honra e un placer estar esta noite con todos ustedes en estas xornadas de xa longo recorrido. Síntome moi afortunado por haber sido convidado a elas. O tema é ciencia, inocencia e sexo, e hemos vendo por que he elegido este título, ¿no? Ao examinar o programa desta semana de filosofía, vemos que esas xornadas teñen que ver coa sexualidade humana. Non sobra dicilo, porque ao referirnos á sexualidade especificamente humana, non só atendemos ao que ten que ver coa reproducción, máis ben reflexionamos sobre todo aquilo que supón o feito de ser sexuados. Sen dúbida, a ciencia pode iluminarnos sobre todo relacionado co sexual, pero tamén pode distorsionar a miada. Creo conveniente, antes de reflexionar sobre iso, ter en conta os seguintes elementos de precaución á hora de falar de ciencia con respecto ao sexo. A ciencia non ten interese polo biográfico, aínda que si o mostre polo individual. É dicir, para a ciencia non somos propiamente suxeitos, senón obxecto de estudo. A aplicación do método científico ao estudo do humano, sexa no ámbito médico-xeral, sexa no aspecto sexual, ten que ver moito con dúas ferramentas: o uso de modelos experimentais e a estatística. Agora ben, a aplicación de resultados de modelos experimentais ao ámbito humano pode ser problemática. Basta recordar o triste caso da talidomida. E, a vez, a perspectiva estatística facilita o descoido do casuístico fronte a criterios de centralización, sexan a mediana ou a media. O avance científico parte dun método que conduce a uns resultados. O problema non o temos coa ciencia, senón co cientificismo, e este pode darse en dúas ordes. Un é a extrapolación injustificada de resultados. Outro ten máis que ver con usar a ciencia para satisfacer prexuicios de valor. Esta última perspectiva supón priorizar investigacións non tanto polo seu interese científico, canto por robustecer ideas preconcibidas. A ciencia describe e, ás veces, explica tamén. Deberíamos diferenciar xa entre ciencias, pois non é o mesmo a física que a bioloxía ou a xeoloxía. A explicación en física é o do orde legal. Aspíase a un real que non parece alcanzable e que, no mellor dos casos, sería expresable matemáticamente. É dicir, búscase un real formal. A explicación en bioloxía, incluindo a humana, é outra. Cal, paréceme importante incidir un pouco niso para centrar a cuestión. Dicía Dorsansky que nada en bioloxía é comprensible se non é á luz da evolución. É dicir, a evolución daría conta do observable vivente, dende a disposición das follas nas árbores ata o sida serían explicables como resultado da evolución. Pero xa Stuart Kaufman advertía de que todo o mundo creíamos entender a evolución. Parece sincero, pero non é tanto. Acontece que a teoría da evolución é a gran teoría do vivo, da vida, pero debemos respectala na súa esencia, que non é senón a continxencia. Tanto os procesos selectivos como o que é seleccionado xorden sendo ligados ao continxente. Dito de outro modo, a evolución é azar en xogo. Monod referíase a azar e necesidade, non? Un xogo que se acompañou en distintas ocasións de extincións masivas. Non obstante, é moi habitual, incluso en científicos prestixiados, confundir ese proceso evolutivo cun demiurgo finalista, de modo que todo observable ha de ser comprensible como se a evolución o tivese desexado,
así. Dito isto, interésame resaltar que a bioloxía está lastrada por dous vicios de exceso. A aspiración determinista, que soña coa legalidade física, un soño inútil, e o resto finalista. A sexualidade ten algo ou moito de problemático, e tal problematicidade confirne a moitos campos. Eu, no ámbito xurídico, con condutas de delitos. Hai tamén un comercio sexual que abrangue dende a prostitución, a pornografía virtual, e sempre foi preocupante no contexto relixioso. No ámbito clínico é sabido que o sexo non só supón prazer, tamén é fonte de trastornos. No caso da infancia e adolescencia, fálase de educación sexual dun modo moi distinto e moito máis complicado que de educación alimentaria ou de educación física. Moitos adultos requiren atención profesional a causa de trastornos de orixe sexual. Todo isto sobradamente coñecido permítenos un punto de partida. O sexo pode concibirse como problema e, dende ese punto de vista, como outros problemas, parecería susceptible de explicación ou solución científica. Que sabe a ciencia do sexo? Moitas cousas. A ciencia sabe que existe a reproducción sexual, que este modo de propagación de especies non se deu sempre e que foi favorecido evolutivamente por algunha razón. Probablemente a xeración dunha maior diversidade xenética entre os individuos dunha especie. Tal diversidade sería permitida polos acontecementos inherentes ao intercambio xenético que supón a intervención de dúas dotacións cromosómicas haploides diferentes. Así como unha variedade engadida previamente en cada unha delas mediante o proceso de recombinación meiótica. Ese maior polimorfismo xenético en especies que se reproducen sexualmente que nas que o fan de forma asexuada favorecería a súa vez unha maior capacidade de resistencia a presións selectivas ambientais, cambiantes, principalmente por parte de axentes infecciosos. A bioloxía do sexo supón varios problemas non plenamente resoltos. Un deles é a propia orixe evolutiva dunha reproducción que implica un encontro de dous individuos. Ese encontro supón, a súa vez, unha competencia entre membros dun mismo sexo por aparearse con un partener dado o que leva consigo unha dinámica de loita e de elección que implica unha presión selectiva de carácter sexual distinta á presión selectiva ambiental. O propio proceso de encontro ligado a manobras de cortexo, alimentación e protección da prole supón un dispendio enerxético considerable que sería compensado pola vantaxe da diversidade engadida inherente á reproducción sexual. A vida é moi diversa, sendo xeralmente cousa de dous, a naturaleza sempre brinda excepcións, este modo de reproducción implica un dimorfismo sexual, recoñecible en maior ou menor grado tanto a escala macro como microscópica, tanto en xenitais como en caracteres sexuais secundarios. Biolóxicamente non parece haber grandes diferencias entre os seres humanos e outras especies. Reproducímonos sexualmente, efectuamos un cortexo no que factores puramente biolóxicos como atractivo estético parecen relevantes e formamos con frecuencia familias monógamas que facilitan o crecimiento e maduración dos fillos. Este esquema sustentou múltiples investigación que achegaron moito coñecemento sobre a reproducción sexual humana. Por exemplo, o dimorfismo sexual é contemplable xa dun modo máis básico mediante o estudo cromosómico e tamén hai unha abundante información fundamental e clínica sobre todo relacionado coa reproducción humana. O feito de ser sexuados va moito máis alá da consideración reproductora. O sexo é elemento relacional. O espertar sexual dáse como atracción entre dous con independencia dun obxectivo reproductor consciente. Por outra parte, o amplo uso de métodos anticonceptivos indica que con moita frecuencia se busca un prazer sexual desligado da reproducción.
Non obstante, asistimos actualmente, e curiosamente, a exaxeacións biologicistas que parecen mostrar que seres sexuados está dirigido exclusivamente a reproducirlos. Nese sentido, abundan publicacións relacionadas co estudo básico do dimorfismo sexual e as súas variantes, cos mecanismos biolóxicos responsables da atracción sexual e tamén cos que condicionan a monogamia e estabilización de paella. Fixémonos nestes aspectos. Un é o dimorfismo sexual. Cando nace un neno, non sempre é doado decir se é neno ou nena. As consecuencias dunha decisión errónea poden ser fatais. Cabe falar de diferentes niveis de diferencia sexual con múltiples situacións de intersexualidade. O estudo cromosómico pareceu decisivo para establecer o carácter masculino ou feminino dun recén nacido. Mesmo agora, con ocasión do diagnóstico prenatal, o cariotipo pode pronosticar se nacerá un neno ou unha nena. Pero as cousas non son sempre tan claras. Non abonda con ter dous cromosomas X para mostrar un fenotipo feminino, porque pode asociarse a unha morfoloxía de xenitais externos masculina, como consecuencia de niveis embrionarios altos de testosterona, unha hiperplasia suprarrenal conxénita, un déficit de aromatasa, etc. A vez, unha dotación XY pode ir asociada a xenitais femininos debido a unha disxenesia gonadal, un déficit de formación de testosterona, un déficit de 5-alfa-reductasa ou unha síndrome de insensibilidade aos andróxenos, ou que se conoce como feminización testicular. A situación complícase se a dotación cromosómica supón un só cromosoma sexual, un X ou un Y, ou outro X asociados. É dicir, se será un XXY ou un triplo Y. Ou un triplo X, perdón. A determinación xenética é importante. Non abonda coa xenitalidade. Un rapaz chamado David Reimer perdeu o seu pene a causa dun accidente cirúrxico aos 8 meses de idade. A súa familia tratou de superar a situación facendo del unha nena. Cun enfoque biologicista extremo, iso parecía posible. Extraéronselle os testículos aos 18 meses e aos 12 anos de idade empezaron a tratálo con estróxenos. Nada diso impediu que ao cumplir 15 anos Reimer intentase vivir como un rapaz. Aos 38 anos suicidouse. O xenético, o anatómico, o hormonal non abondan para determinar a orientación sexual dunha persoa, aínda que un observador poida asignar a un xénero dado. O descubrimento dos cromosomas sexuais, das hormonas sexuais, o recoñecemento de diferencias anatómicas mesmo sutis, todo iso é importante, pero non abonda como explicación do que poderíamos chamar problema sexual. Porque este ten que ver coa identificación sexual que un mesmo se confíe, co sexo cada o cal é atraído, co seu comportamento como ser sexuado, non só na súa relación de paella, senón en xeral na súa visión do mundo e coa posibilidade de sufrimiento inherente a esa sexualidade. A insistencia en investigar o dimorfismo sexual non ten límite e retornan os vellos tópicos de diferenzas intelectuais asociadas ao sexo. Isto agora é menos frecuente, pero en tempos as mulleres tiñan grandes dificultades para acceder a estudios universitarios, sobre todo para estudios de ciencias. Aí teño destacadas as figuras de Mineta, Liz Maynard e Rosalind Franklin, a quien le pode decirse que prácticamente lle roubou o premio Nobel Watson. A insistencia en investigar o dimorfismo sexual, decía que non ten límite, e así o grupo de Sandra Whittleson na Universidade McMaster encontrou en mulleres unha maior densidade de neuronas en zonas do córtex temporal asociadas coa comprensión verbal.
Non é descartable que haxe diferencias en funcións cognitivas que resulten da influencia de esteroides sin útero sobre a maduración cerebral. Pero, en certo modo, o que se persigue con estes hallazgos, con estes feitos, é que, como din eles, canto máis descubrimos sobre como mecanismos cerebrais entre sexos, difiren entre sexos, máis podemos inferir sobre como os ámbitos de aprendizaxe óptimos difiren entre rapaces e rapazas. E de fil se perfila a segregación nas aulas, por exemplo. Nun traballo publicado o ano pasado en a prestixiada PNAS, conclúese que os resultados establecen que os cerebros masculinos están optimizados para a comunicación intrahemisférica e os femininos para a interhemisférica. As observacións suxíen que os cerebros masculinos están estruturados para facilitar a conectividade entre perfección e acción coordinada, mentras que os cerebros femininos están deseñados para facilitar a comunicación entre modos de procesos analíticos e intuitivos. Ven a ser o mesmo que decir que somos distintos, homens e mulleres. Sobra decir que os estudos existentes sobre a atracción sexual se centran, en xeral, na atracción heterosexual. Están impregnados por esa concepción do sexo como factor esencial da reproducción. A atracción sexual é un feito, ante o que caben dúas preguntas no plano biologicista. Por que acontece e como acontece? Cabería unha resposta doada á primeira pregunta. Acontece porque sen esa atracción non nos reproducimos sexualmente. É unha resposta finalista, coa salvidade importante de que o finalismo é a mea forma de falar en bioloxía. Non hai causa final. Hai atracción e reproducción, simplemente. Sen a primeira non se daría a segunda, aínda que xa non é necesariamente así dende a aparición de técnicas de reproducción asistida. Pero precisamente o sexo supón unha nova forma de evolución. Unha muller pode elexir unha parella e non outra. Hai unha competición pola supervivencia individual, pero tamén a hai por reproducirse sexualmente. E ás veces esas dúas presións de selección poden entrar en conflito. Os máis biologicistas esgrimen argumentos supostamente evolutivos para explicar a selección sexual. Así, Victor Johnston, recollido nun libro de Punset, cree que o importante é que as mulleres poidan ver o sistema inmunolóxico do home co que mesturarán os seus xenes, e afirma que a simetría é un indicador do sistema inmunolóxico moi sensible en todas as especies. Nunha liña similar, Craig Roberts sostén que as mulleres son máis atraídas por fotos de homes homocigotos no sistema do complexo maior de histocompatibilidade, a saber como ven eso. Eve de Kin asegura que as mulleres son máis atraídas polo olor de homes homocigotos nese complexo. Eso fixeu-no olfateando roupa, se le sei isto. É dicir, unha muller elixiría coa súa vista ou co seu olfato alguén cun bo sistema inmunolóxico. Isto sí é cientificismo puro e duro, para que así os seus fillos fosen máis resistentes e vivisen máis. A segunda cuestión, o como, tamén suscitou traballos recollidos en prestixiosas publicacións. Estando o sexo relacionado co prazer, observáronse correlacións tan supostamente interesantes como a existente entre o amor romántico, así se indica na publicación explícitamente, e a activación de lesións cerebrais ricas en receptores para oxitocina e vasopresina. Helen Fisher publicou que a contemplación de fotos do ser amado induce a activación de áreas ricas en dopamina asociadas ao sistema de recompensa e motivación en mamíferos, e que a activación da área tegmental ventral esquerda se correlaciona coa intensidade da paixón romántica, unha paixón asociada a niveis elevados de dopamina e noradrenalina e unha diminución de serotonina. Alabai o romanticismo. Tamén viuse, mediante poderosas técnicas de imaxe cerebral funcional,
una reducción, no, este trabajo sí que curioso, porque prestigiado nada menos que, publicouse nada menos que na prestixiada Science. Viuse, dicía, mediante poderosas técnicas de imaxe cerebral funcional, una reducción, no apetito sexual en rapaces que olían vaguas de rapazas afectadas tras ver unha película emotiva. Isto é o que hai. Porque facer un traballo desto supón varios autores e un dispendio económico que non é menor. Pero curiosamente, ainda que a muller elixa, parece ela a que é elixible en función de criterios antropométricos. Alguns deles tan pintorescos como os que se basan no número áureo, non? Para medidas faciais ou proporcións fintura cadeira. Acabouse aquel 90-60-90. Agora o que se leva é unha proporción fintura cadeira que, sendo a mellor, o número máxico de feo, 0.68. A reproducción sexual require, en primeira instancia, unha atracción entre un home e unha muller, pero sabemos que esa situación non sempre acontece, sendo un feito que hai homosexuais. Dende un punto de vista biolóxico, iso constitúe para algúns científicos, aínda a día de hoxe, unha aberración, unha enfermidade a estudar e tratar. Xeralmente, esos enfoques extremos perseguen explicar a homosexualidade como un dimorfismo fracasado. De modo que un home homosexual, curiosamente, a maioria dos estudos, polo que vi, fíxense en homes homosexuais, non en mulleres homosexuais. E, bueno, un home homosexual, según algúns deses estudos, teria áreas cerebrais que non estarían nítidamente diferenciadas cara a un sexo concreto. Buscáronse tamén, sen éxito, os xenes que farían que alguén fose homosexual. Considerar a homosexualidade como unha enfermidade, insisto, non é unha raeza aínda a día de hoxe. De feito, parece que no desenvolvemento do DSM deixou de ser un trastorno máis pola presión de colectivos homosexuais que por un convencimiento interno dos redactores dese triste manual. Que non se encontrase unha base xenética nin en xeral biolóxica da homosexualidade, porque por outra banda é difícil en observacións de tipo anatómico, por exemplo, evaluar se esas observacións son causa ou efecto, pero que non se encontrase unha base xenética nin xeral biolóxica non parece evitar que persistan investigacións biolóxicistas relacionadas. É insistente a persecución de algo que dé a conta da homosexualidade, mesmo sen ter en consideración se calquea posible achado, como digo, é causa ou efecto, sexa con técnicas de imaxe, sexa con estudios xenéticos. Do mesmo modo que para respirar ben se precisa uns pulmóns sans, o anatómico e funcional é importante para que poida darse unha relación sexual que permita a reproducción. Sabemos de condicións de infertilidade tanto na muller como no home e de alternativas conducentes a superala, que van dende tratamentos hormonais ata o aluguer de úteros pasando pola fecundación in vitro, pero ás veces non dándose situacións dese tipo acontecen fallos. Trouxe en esta diapositiva porque me chamou a atención, por unha parte, o intento interesante, necesario, de Leonardo da Vinci por comprender dende os seus estudios anatómicos e o que parece case pornografía médica basada en mostrar un coito con técnicas de imaxe. Desde hai poucos anos, coincidindo seguramente de modo casual ou máis ben causal coa aparición do remedio farmacolóxico coñecido como a Viagra, sabemos polo que di a industria farmacéutica que millóns de homes sofren disfunción eréctil
por lo menos ocasionalmente, tras cumplir los 40 años, cosa que antes de Viagra no parecía ocurrir. Curiosamente, ese medicamento, destinado más bien a vellos, es ingerido con demasiada frecuencia por gente joven. Si la disfunción es un problema fisiológico, no se fala de impotencia, falase de disfunción eréctil, o anatómico mismo también preocupa, falándose al respecto da síndrome do pene pequeño, para cuyo problema se describieron mejoras estadísticamente significativas gracias a un sistema alongador no recomendable. Se publicó en una prestigiosa revista urológica. Esos sistemas alongadores siguen en el mercado y están en desenrolo. Defendeuse un trastorno disfuncional en mujeres, pero que por razones obvias sería distinto a los hombres, buscándose más bien a nivel cerebral. Es decir, no hombre, es pura anatomía, en la mujer sería más mental que otra cosa. Y así falase de disfunción sexual femenina, para cuyo diagnóstico hay los pertinentes test. Y, por supuesto, o consiguiente tratamiento farmacológico, ainda no aprobado tras 3 intentos desde el 2010 para conseguirlo. Conseguirase. Hay otro asunto llamativo que pone de relieve a exageración que se falla a veces de las investigaciones científicas. Es o conferente a fidelidad de país. Nada parece mejor para un neno, efectivamente, que tener unos pais cuya relación de paella sea estable. No sorprende por eso que evolución favorece esta estabilidad, especialmente en el ser humano, donde los nenos requieren un tiempo de cuidado muy prolongado. Esta estabilidad va perturbada en algunas ocasiones, según dicen, por un defecto genético, como se puso de manifiesto a achar una relación significativa entre un dos polimorfismos, o RS3, do xen para o receptor de vasopresina. A vasopresina, dopamina, serotonina, todas estas cosas están muy relacionadas en hombres, y a calidad de relación marital tal como se percibía por las suas parellas, apoyando así a suposición de estudios previos de que a influencia de ese xen sobre la unión de paella en topillos de campo, de pradería, es probablemente relevante también para seres humanos. Siendo así, la conclusión es simplista. Un estaría más unido por los seus xenes que por los seus compromisos. En xeral, la alusión al determinismo xenético es crecente como pretendida explicación totalizadora del comportamiento humano. En un mundo que favorece comportamientos compulsivos, no podía faltar tampoco a adicción al sexo, que suscita los correspondientes estudios neurobiológicos. Recientemente, en la revista PLOS ONE, publicóse un trabajo en el que se muestra a similitud con la adicción a drogas, viéndose a activación en ambos los dos casos do estriado ventral, cerebral, o cingulado dorsal anterior e amígdala. Bien, esto es lo que hay, y sobre esto es lo que quería hacer a mi reflexión. Es porque falo de biología e inocencia sexual. O enfoque biologicista, que no tiene que ver propiamente con la biología aplicada a la medicina, es otra cosa, podría reducirse de un modo siguiente. Somos sexuados para reproducirnos. Supone una enfermedad a tratar o que impida esa reproducción, desde homosexualidad hasta disfunción eréctil. Los comportamientos de elección de paella y de fidelidad a ella dependen de nuestra dotación genética. Obviamente, ser biólogo o médico no implica asumir este enfoque, pero tal perspectiva alimenta muchas investigaciones
una excesiva cantidad de divulgación y publicaciones que son eso, divulgadas al gran público. El mercado farmacéutico no es insensible a esos descubrimientos. E o sildenafilo, a Viagra y todos los derivados son una boa muestra de su interés pragmático. Los estudios similares a los descritos antes son relativamente numerosos y calan no gran público, o que supone una gran receptividad de cara a este tipo de cosas. ¿Qué es factible considerar no reduccionismo biologicista? Desde o meu punto de vista, dase algo parecido ao retorno a inocencia que Adán e Eva perderon a saberse sexuados e verse desnudos. Iso é así porque unha concepción biologicista extrema despreza o biográfico, do que o sexual, cultural e non só biolóxico forma parte. A atracción deberíase a uns xenes que fan elixir a mellor paella desde o punto de vista de complementariedade xenética, el resultado inmunolóxico na xeración resultante, e para ter efecto esos xenes codificarían axeitadamente as estruturas xenitais e cerebrais, de modo que o prazer relacionado sexa un bo sistema de reforzo da acción biolóxicamente correcta, similar a calqueira reflexo condicional. Una persona homosexual sería una enferma a tratar, ainda que no se descarte que ese tratamiento no esté logrado. E a estabilidad de paella dependería de que o home tivese unos xenes que no o fixesen promiscuo. A adicción o sexo sería en ese contexto también determinada genéticamente. Este esquema de extraordinario simplismo supón a vez una radical genitalización do sexual, a no ser concebible otra finalidad do sexo que a reproducción misma. Dase así, curiosamente, en la práctica, una identidad de do exceso biologicista co puritanismo más rígido religioso cristiano. También la religión admite la existencia de homosexualidad, pero contemplándola como desviación. También la religión considera la finalidad de do sexo e a reproducción, e tamén ela censura a promiscuidade. A diferenza estriba en que a culpa pecaminosa religiosa se anula na perspectiva biologicista, que en vez de pecado ve determinismo xenético e enfermedades tratables. Cosa que non pasa só co sexo, pasa con a enfermidade tamén, non? Hai, non obstante, un aspecto de antagonismo, tamén radical, entre a religión cristiana tradicional e a concepción biologicista. Se ven no ámbito religioso, se considera que un aborto é un crime, dende o punto de vista biologicista, sería a versión negativa dunha aspiración eugenésica, que contemplaría non só a eliminación do defectuoso, e o concepto de defecto, esto creo que es importante sublinearlo, va cambiando para acoger cada vez un mayor número de alteraciones embrionarias diagnosticables tras poco tiempo de gestación, sino que también tenía en cuenta posibilidades de corrigirlo y mesmo mejorar o normal por medio de manipulación genética. Esto, más bien, plausible a corto plazo. Este renacer da tentación eugenésica supón un risco non desdeñable como é o dun novo racismo moito máis radical no seu fundamento que o que floreceu no século XX. Si este tivo como resultado os campos de concentración nazis, o racismo científico asociaríase a unha segregación xa non de adultos, senón de embrións e das persoas resultantes. O panorama previsto por Huxley, ou o que sostivo a fantasía gataca, xa non parece ser só de ciencia ficción. Se o biologicismo como forma de explicación ten éxito, débese a que será nunha cultura presta a aceptarlo, ou decías ti antes, non? E a nosa faino, dándonos exemplos cotiáns
de cómo acoge los pretendidos avances científicos. Estamos, no que decía Montserrat, doxa frente a episteme. ¿No? O bello sono de eterna juventud renace cuando un cuerpo es observado con la visión unidimensional do seu atractivo sexual. Siendo esa observación bastante generalizada, no sorprende o éxito de costosos e inútiles tratamientos anti-aging o que la especialidad de cirugía plástica sea una de las preferidas por los médicos que alcanzan mejores puntuaciones no examen MIR. La competencia animal por la reproducción transformóse no ámbito humano nunha equiparación do acto sexual a un exame no que cada elemento da parella é comparable polo outro con outras alternativas reais ou imaginadas e mesmo medible en sentido real no orde xenital en rapaces, o que facilita a propia medicalización do normal neste ámbito, abundando os mofos que toman os oportunos fármacos para non fallar ou para dar a talla. Se non hai moito, se falaba de mujeriegos, mulleeiros, ou se falase de adictos ao sexo. E xa sabemos que se alguén é infiel é porque os seus xenes lle ditan, ou igual que acontece cos topillos. O exceso da extrapolación cientificista animaliza peor no peor sentido ao ser humano. E dese modo incurre, en certo modo, a unha inocencia sexual, pois inocente é quen non comeu a mafá da árbore prohibida a la cultura, e medio instrumento de xenes e neurotransmisores, ou dito de outro modo, quen non reuparou na súa desnudez. Moitas gracias. Comenzamos entón co turno de preguntas. Bueno, vamos a ver. A ver por onde empezo. O complejo maior de histocompatibilidade, o HLA, é un sistema que se utiliza, por exemplo, para os trasplantes de órganos. É, ni máis ni menos, como se dixéramos, a membrana que recubre as células e que identifica a especificidade de cada individuo. Entón, este complejo maior de histocompatibilidade determínase nos leucocitos, os glóbulos blancos da sangre. E venos a decir, máis ou menos, como é a superficie, como está configurada a superficie de cada individuo, a superficie da célula de cada individuo. Entón, é moi curioso que encontremos correlacións, que desde o meu punto de vista non ten nada que ver, porque sequera as neuronas non teñen esa configuración dentro das células do organismo, teñen unha especificidade moi concreta, e non están recubertas de complejo maior de histocompatibilidade. É como se éramos un grupo sanguíneo, pero de máis sofisticado. Entón, que o prosencéfalo, que a nivel embrionario vai dar lugar ao paleoencéfalo, é dicir, ao rinoencéfalo, pois que é onde se desarrolla a forma primaria do olfato, por certo, moi desarrollado nos caninos e casi desaparecido nos seres humanos, porque o diencéfalo, é dicir, o cerebro, vai coller o protagonismo, entón vai ser o que vai a desarrollarse no que chamamos a inteligencia. Entón, esas correlacións que se fan a veces con estudios de imaxe, donde se ve que ante uns estímulos determinados activanse uns sistemas sanguíneos a nivel cerebral ou algunas neuronas, neurotransmisores e demais, correlacionar eso co amor ou con o deseo de aparellamento e todo eso é extrapolar, creo eu, demasiado. Porque o pensamiento e todo eso é algo máis que a simple combinación de neuronas, é algo máis que os que se chamou os circuitos de Lorente de Nó, un premio Nobel que foi o que primeiro que traballou sobre a neurología dos neurotransmisores e demais, e dos circuitos. Entón, sempre está por encima de todo eso un factor fundamental,
que el factor sociológico. Es decir, o género, os comportamientos, a identidade de grupo, etcétera, etcétera, é na especie humana moitísimo máis importante desde o punto de vista do comportamiento, ao meu parecer, que nunha propia biología especificamente, a cual se lle quere dar todo o valor. Claro, porque aprender os conceptos e daí sacar conclusións é moitísimo máis difícil que fijarnos na materialidade das neuronas ou dos neurotransmisores ou na concreción da fisiología. Eso é máis fácil, pero esas extrapolacións, esas generalizacións, desde o meu punto de vista, son peligrosas e poden levar a conclusións a veces hasta catastróficos, diríamos, porque entre outras cousas, cando Darwin fala de evolución, fala da evolución das especies, non do individuo dentro da especie, co cual hai que ver a especie no seu conjunto e non unha alteración dun gen, do ADN, dunha base dentro do que é o gen, etcétera, etcétera. Entón hai que ver o seu conjunto, que é o que realmente a especie que evoluciona. Bueno, casi máis que nada un pouco unha aclaración, porque é un tema moi, moi complejo e a veces é difícil de, pero a idea que eu quería transmitir era que a veces é difícil, sobre todo para os filósofos, querer que da biología se pode traspasar a esas generalizacións de sacar xa unhas conclusións. Sí. No. Efectivamente, simplemente eu resalto que estou de acordo penso que coincidimos esencialmente. O encontro amoroso en humanos é biográfico máis que biolóxico, aínda que o biolóxico obviamente sustente os comportamentos. Movémonos tamén porque temos un sistema locomotor, non? Eso. Bueno, creín entender que, se estou equivocada, pois que puxeches como unha anomalía a hiperplasia suprarrenal femenina, non? Bueno, se me podes aclarar un pouco, sei que ten que ver algo coas cápsulas suprarrenales. Que consecuencias ten? Tratei de referirme simplemente a que hai situacións. Aclaro que eu non son nin sexólogo, nin endocrino, nin experto en embriopatías. O que trouxen a colación foi simplemente resaltar, subliñar que non basta só coa dotación xenética concreta, senón que pode haber múltiples alteracións que perturben en calquera dos sentidos, tanto unha dotación XX como unha dotación XY, simplemente é a iso. Hola, sí. Hola. Vamos a ver, yo quisiera dejar en el aire un paralelismo, a ver si me lo puedes confirmar. Así como la consciencia humana es como una emanación, en una teoría de las que están difundidas, más o menos, aunque rodeada de incertidumbre y misterio, es una emanación cerebral, digamos, otro nivel. La sexualidad del ser humano es algo más que necesidad, como lo es en un animal. Digamos que hay un deseo. Ese deseo, yo no lo sé si se puede traducir, seguramente sí, pero no sé de qué manera, en reacciones químicas, como puede ser la pura necesidad. ¿No puede existir un paralelo entre esa consciencia, que es un más allá, es un plus, y el deseo humano, o incluso el amor humano, como un plus que no está bien definido y que no se puede reducir a lo biológico, que desde luego tiene que ver con lo social,
como tiene que ver la consciencia, es decir, la consciencia parte del pensamiento y del habla, y si no se desarrollara en sociedad tampoco existiría. ¿Se podría trazar un paralelismo entre los dos fenómenos? Sí. Yo creo que sí, que van íntimamente ligados. Es decir, básicamente somos seres hablantes, aunque alguien sea sordomudo, es hablante de alguna forma, ¿no? Yo creo que la visión que estás defendiendo es el emergentismo, ¿no? Es decir, una vez que se da una configuración neurológica necesaria y suficiente, emerge un algo novedoso, que sería la consciencia, y en el caso del sexo, bueno, pues sería una manifestación más de esa forma de ser, que es ya no solo biológica, sino biográfico-cultural, por el hecho de hablar, de relacionarnos, ¿no? Entonces, en ese sentido, el sexo sería también un modo de hablar, digamos, ¿no? En sentido amplio, una forma de relación con el otro, amorosa o no necesariamente amorosa, ¿no? Pero sería un elemento relacional y que estaría implícito también en la concepción emergentista de la consciencia, ¿no? Y monista, es decir, no significa un dualismo. Vamos a ver, por aclarar una cosa, vamos a ver, la medicina moderna se considera que empieza con Claude Bernard, que descubrió lo que se llama el medio interno. Por eso los médicos de una especialidad se llaman internistas. ¿Qué quiere decir el medio interno? Quiere decir que descubrió que nuestro organismo es como si fuera un conjunto de células en un mar, que tiene un pH constante y un nivel de hormonas constante, un nivel de azúcar constante, dentro de unos márgenes, y esas oscilaciones tienden a confluir siempre a un punto que, en términos de modernos, diríamos que es un atractor. Entonces, ¿qué pasa? Que cuando, en los primeros estadios del embrión, de la fecundación, la célula madre se desarrolla en ese medio interno que está rodeado de hormonas, que son una de las que regulan nuestro sistema viviente. Es decir, nosotros nos regulamos de dos formas: a través de las neuronas y a través de las hormonas, que son las que ponen en correlación nuestras distintas células especializadas de cada órgano. Por ejemplo, el riñón no es para fabricar orina, el riñón es para mantener constante el medio interno, en pHs y demás. ¿Qué pasa? Que si esas se alteran... Vale, perfecto. Pero la pregunta que tú dijiste, esta es una introducción, que si se altera la concentración de las hormonas esa proporción, en ese medio interno, entonces lo que se puede producir en esa célula madre es disfunciones, deformaciones y tal, que es lo que desarrolla. Por eso la hiperplasia de las suprarrenales es porque se producen hormonas de la suprarrenal en unas proporciones inadecuadas, y eso envuelve en la célula madre inicial, y eso puede dar a la larga en el feto las alteraciones que se producen después, aunque tenga los cromosomas XX o XY. Perdón, disculpe que interrumpa. As preguntas son para o ponente. Entón, se convertimos cada unha das intervencións nunha conferencia propia, pois non damos lugar a que se lle plantexen dúbidas a... Perdón, es que ya me perdí con la consulta médica. Quería reorientar un poco la cuestión. Me ha parecido muy interesante esa denuncia precisamente de este autoritarismo, que como también al mismo tiempo señalaste también en la presentación, nos aboca a una visión ideológica de la ciencia, en el sentido de que solamente hay un discurso de poder, que es el que limita conductas, el que establece lo que es funcional, lo que es disfuncional, en el sentido de funcionar, somos mecanismos que funcionamos o no en función de unos intereses, y que, es decir, muy ligados también a otros
altos intereses económicos, es decir, no solamente a la hora de subvencionar esos estudios extraños, muy ligados a los intereses farmacéuticos, y, es decir, y todo ello, es decir, va imbricado en comportamientos, como muy bien señalaste, es decir, que nos, que nos llevan a pensarnos, es decir, desde esos intereses, desde esos discursos, desde esas lecturas. Evidentemente no es una crítica, como ha señalado, a la ciencia, sino a esa visión autoritarista que se establece de lo científico, y, es decir, y pensar la sexualidad en términos estrictamente biologicistas, ¿no? O pensar al ser humano como si fuera un saco de órganos que puede ser analizado. Es evidente, como señalaste, que la evolución ha permitido a la vida hacer un estudio, permitir de la vida que fue sujeto de ciencia, pero el ser humano es un ser vivo, pero algo más. Ahí va mi pregunta, es decir, dentro de esa forma plural de entender al ser humano, es decir, desde los diversos aspectos científicos, ¿cuál sería el papel ahí de la filosofía? Es decir, como teoría, sí, para reflexionar sobre lo humano, es decir, para poner esos límites, es decir, precisamente este discurso de poder, es decir, que continuamente, ¿no?, se nos propone, y lo vemos en los programas de estudios, es decir, en tanto que la filosofía aparece, se va relegando frente a las ciencias duras, que son realmente las que pueden decirnos y explicar al ser humano. La verdad, ¿se puede explicar lo que significa ser humano? Es decir, plantear ahí esos límites, yo creo que es cuestión, es decir, candente, actual, y que me parece que has tocado ahí, es decir, como de un modo muy muy acertado. Muchas gracias. Gracias. Yo creo que la respuesta es una, hermenéutica. Es decir, por lo que yo he visto, el interés de la filosofía por la ciencia se ha centrado fundamentalmente en el aspecto epistemológico o gnoseológico, es decir, en cómo es posible hacer ciencia, cómo es factible la ciencia. Pero quizá el aspecto importante, al margen ya del aspecto pragmático, ¿no?, de para qué sirve, porque tampoco es factible una completitud de toda la ciencia, ¿no?, hay un aspecto importante que es, desde mi punto de vista, fundamental y que está, creo yo, muy poco tocado, que es el hermenéutico. Es decir, ¿qué nos dice el resultado científico? Y pondré dos ejemplos que están al orden del día. Uno, lo has comentado, el mecanicismo, ¿no? Es decir, la ciencia, a veces, el resultado científico se interpreta en el ámbito biológico como un retorno a lo mecanicista. Y luego hay otras interpretaciones que son metafóricas y que tienen que ver... más bien una interpretación metafórica, que es la informativa, sea a escala genética o a escala cerebral. Es decir, hay el sueño transhumanista de que podremos copiar nuestro software en un soporte físico, esas cosas, ¿no? Pero esa metáfora, que en su día tuvo vigor y valor, porque permitió que gente procedente más bien del ámbito de la química se pasara a la biología, el grupo de fagos, y acabaran llegando al modelo tan conocido en 1953 de Watson-Crick, ¿no?, partiendo de una idea metafórica tomada de Schrödinger en su libro ¿Qué es la vida? Esa metáfora ya pasó, pero persiste, y nos contempla como secuencias de bits en la práctica. Eso es nefasto, ¿no? Pero estamos ante una forma hermenéutica, por decirlo así, de muy bajo nivel. Es decir, lo importante es qué nos dice ahora la ciencia, o más bien las ciencias, y qué nos puede decir. Por ejemplo, en el ámbito de la física, están ahora con las búsquedas de las llamadas teorías del todo, ¿no?, las supercuerdas, todas esas cosas. Al final, no hace falta ir tan lejos. Imaginemos un electrón pasando por una doble rendija. Eso es tan contrario a la intuición que es, en la práctica, incomprensible. Feynman, que fue uno de los mejores físicos del mundo, decía que si alguien decía que entendía la mecánica cuántica, no sabía lo que decía. Es decir, él asumía que ni él mismo la podía entender, porque no es intuible. Entonces, lo máximo a lo que puede aparentemente
alcanzar la física es aún real, pero un real inalcanzable. Puede aproximarse asintóticamente y tratar de tocar, en cierto modo, ser real, pero de forma matemática, es decir, de un modo formal. Luego hay otro aspecto en cuanto a interpretación que me interesa resaltar, que es el del determinismo. Es decir, a veces se dice, bueno, la física es determinista, predice fenómenos, bueno, pero es un determinismo negativo, no positivo. Es decir, las leyes, lo legal físico nos dice propiamente lo que no puede ocurrir, no lo que vaya a ocurrir. Solo nos dice lo que vaya a suceder en el caso de condiciones controladas. Es decir, en un experimento con pocas variables, bien definidos, desde la ley física puede predecirse lo que va a ocurrir, lo que va a ser visto. Pueden predecirse eclipses, pueden predecirse muchas cosas, pero siempre bajo condiciones controladas. El propio caos clásico ya muestra el problema que tenemos cuando nos encontramos con ecuaciones no lineales. Es decir, y si eso pasa en física, que es la ciencia más dura, hablar de determinismo biológico es sencillamente una solemne insensatez, con unas connotaciones prácticas que a veces son dramáticas, en el ámbito médico, por ejemplo, ¿no? Por eso, retomando de nuevo la pregunta y la respuesta, yo creo que la filosofía hoy es más necesaria que nunca, o bueno, o si no más, al menos tanto como lo fue siempre, y es un error creer que la ciencia puede desterrarla. Es cierto que hay ámbitos que en su día eran, bueno, pues de la metafísica y que fueron siendo absorbidos por la cosmología moderna, o ámbitos como el vitalismo, por la biología moderna. Pero la filosofía, como un dar cuenta de cómo es posible la ciencia, por un lado, y de lo que nos dice la ciencia, y de qué queremos hacer con la ciencia, porque no toda la ciencia posible es necesaria, que esa es otra cuestión. Es decir, en el aspecto epistemológico, hermenéutico y ético, la filosofía es fundamental, la filosofía de la ciencia. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. En esta charla, en otras de esta semana, estamos topando con una imagen de la ciencia que se fala de cientificismo. Yo hablaría de una ciencia, digamos, clásica, porque no sé si usted va a estar de acuerdo, y vaya la pregunta va en torno a esto, si no nos atopamos en un cambio de paradigma en las ciencias, en la que pasamos de una ciencia cartesiana, cuantitativa, lineal, legalista, cuantitativa, a una, sobre todo en la física, desde a teoría do caos, que se rompe todo ese universo dualista cartesiano. En otras muchas ciencias, como en biología, que se fala tanto de, se fala más de memes, o sea, se fala de memes, también de xenes, da importancia, por ejemplo, da na membrana, no tanto do núcleo, no funcionamiento da célula. Esto es extensible a muchas otras ciencias, pero na física, na biología, na ecología, vese claramente que estamos en un cambio de paradigma. Cada teoría de sistemas, esa teoría do caos, cibernética. ¿Se está de acuerdo con este cambio de paradigma a profundidad de este cambio? O sea, porque si ven abaixo Descartes, que es el fundamento de Newton, que también cada teoría do caos ven abaixo, o que es el fundamento de esta visión, de esta manera cientificista de ver el mundo, ven abaixo. ¿Se está de acuerdo con este cambio de paradigma? Yo pienso que es deseable o cambio de paradigma, pero no que se dé. Es decir, a inmensa mayoría dos trabajos científicos feitos en biología, ainda que se llamen genéticos, entran no ámbito da bioquímica, máis que da biofísica, por exemplo, ¿no? O exemplo que citou vostede da membrana. É chamativo o pouco estudiada que está a membrana, o pouco estudados que están os sistemas de difusión intracelulares, o mesmo estado do auga dentro das células, en comparación con todo o saber que se ha ido producindo sobre os xenes. É dicir, efectivamente,
as cousas non son tan sinxelas. O caos físico ten repercusións no ámbito biolóxico, a física ten unhas repercusións moi importantes, non son moi tidas en conta, exceptuando o papel de fenómenos físicos que poidan ter efectos secundarios en nós, como as radiacións ionizantes no seu tempo, non? Pero en xeal, o estudio da biofísica é un estudio minoritario en comparación con toda a gran cantidade con toda a inflación de datos xenéticos e bioquímicos en xeal que hai por aí, non? Entón, eu penso que sí, o cambio ese de paradigma de ver as cousas de outra maneira, un pouco máis clásica, pero con o que nos ha dado a modernidade relevando a importancia dos procesos non lineais, do que o caos clásico sería un bo exemplo, pois sí, é absolutamente necesario, non? É preciso. Pero a ciencia faise como se fai. E hoxe un científico non é un científico da época de Descartes ou da época de Newton, mesmo da época de Einstein. Hoxe, quen se quea dedicar a ciencia debe facelo de forma profesional, e ese facelo de forma profesional supón convertirse en un publicador de traballos en revistas a ser posible de alto impacto. É dicir, non investigar polo afán epistémico, senón por afán curricular. Eso é un gran lastre, o maior lastre, penso eu, que ten a ciencia a día de hoxe para contemplar calquer cambio de paradigma ou calquer orixinalidade que se vaya un pouco de liña, non? Se me permitides, entón, quería facer unha pregunta. Bueno, por un lado, por entrar un pouco no tema do suxeito, non? Uh-huh. Quería preguntar por o sentido da palabra inocencia no título. A dúbida miña é se inocencia se pode entender aí como posto a responsabilidade e, por tanto, inocencia como posto a suxeito, non? Porque parece que se o individuo se nel todo é biolóxico, é neuronal ou case todo, polo menos, pois parece tamén que a responsabilidade a elección libre no suxeito desaparece, claro. Non? Entón, deixando de lado, por exemplo, o tema do desexo sexual, non? Que non se escolle, pero se cadra así que se pode aceptar ou denegalo e, sobre todo, escoller o que se fai con respecto, uh-huh, con respecto del, non? Por tanto, parece que no biologicismo extremo, como lle chamemos, ou no cientificismo, toda a conducta aparece, en certo modo, justificada, non? É un individuo inocente. Por tanto, onde está o campo da responsabilidade, non? Sobre eso, unha segunda pregunta, que campo deixa, por tanto, para a subjetividade esta concepción cientificista, desde que posturas teóricas ou desde que disciplinas ou en cales, non, se pode un instalar para abordar o mellor dun modo máis serio ou máis oportuno a recuperación do suxeito? Sobre a primeira pregunta, a inocencia, o concepto de inocencia, sí, o sentido de... Iría ligado á inxenuidade, a unha gran inxenuidade. É chamativo como científicos de certa altura reclaman para sí unha forma de proselitismo religioso, aínda que se declaren ateos. Un exemplo moi claro é Richard Dawkins. É ateo, pero fai proselitismo do seu ateísmo. Eso non é necesario, non é propiamente científico, cada un ten as ideas que ter, non? Pode ser ateo, agnóstico ou teísta. A ciencia non sostén ninguna desas dous cousas, é unha tarefa distinta, non? Donde queda o espazo para o suxeto dentro da concepción cientificista?
en ningúes, non o hai. O suxeto non é responsable. Vémolo co esfeso que se dá co TDAH en nenos, non? Non digo que non exista, claro que o hai. E hai nenos que deben ser tratados, pero non tantos. Hai un exceso. E que é máis doado decir que un neno ten unha enfermidade a que un neno é un revoltoso. Entón, xa desde a infancia, é mellor, retomando un pouco de Fromm, o ter que o ser. É máis cómodo. É máis é tratable, é algo médico, non é algo do orde da responsabilidade. Asistimos estes días á desgraza do accidente ese que estrellou o copiloto, non? A xente non entende eso, ninguén o entende. Foi un brote psicótico, é un psicótico, pero cal é o problema ante eso? Non é recoñecer que o ser humano é así, que pode ser así nun momento dado, e que eso non hai forma de controlarlo. Poderán facerse máis protocolos, máis entrevistas, máis test, poderán facerse máis estudos de imaxe funcional, pero sempre un ser humano, para ben ou para mal, é responsable. Eso non se pode evitar. É o cientificismo o que ataca é precisamente ese meollo de liberdade e responsabilidade. É chamativo que nos cárceis de Estados Unidos, en algúns estados, se fagan xa, se utilicen xa técnicas de imaxe cerebral funcional xunto con test actuariais para dictaminar se un interno é candidato ou non a liberdade provisional cunha técnica de imaxe. Tendo en conta que unha técnica de imaxe cerebral funcional ten a resolución que ten, que é baixísima, é que é un correlato, non hai relación causa-efecto demostrada, non? Pero sin embargo xa se fai en nome, en suposto nome da ciencia, non? Entón, o que por eso, como se pode retomar eso? Voltaríamos ao dito previamente, con máis filosofía, con máis pensamento crítico, non seno da ciencia e dende fora dela, non? Hai máis preguntas? Ben, pois entón pechamos esta sesión de noite. Gracias a todos e a todas por asistir, e até mañán ás 10:30 da mañán.